O Auditorio Municipal de Ribeira será o escenario un ano máis da Mostra de Teatro Infantil que organiza a Concellería de Cultura. Desenvolverase do 27 ao 31 de maio e nela participarán varias agrupacións teatrais de colexios da zona. E contará con agrupacións teatrais pois xa consolidadas nesta mostra. Teremos, por exemplo, ao Grupo de Teatro do CEIP de Artes, teremos ao Grupo Alondra de Palmeira, ao Grupo do Colexio Ballón, ao Grupo Teatriclís da Asociación Cultural Airiños de Rianxo. Como vedes, son grupos que xa pasaron por aquí, por Ribeira. Todos estes grupos haránnos as súas montaxes, algunhas son versións, son adaptacións de obras xa coñecidas, pero outras son novas creacións escénicas, froito esa creatividade e originalidade que teñen estes artistas, a fin e ao cabo. Entre as actuacións previstas destaca a actuación do Grupo Infantil Municipal. A obra fálanos de Don Nicanor, que é un persoaxe que vai viaxando polo mundo e se vai atopando animais. Entón, vais atopando animais que por unha razón ou por outra deixaron a súa manda ou, máis que nada, os botaron. Entonces, na súa viaxe polo mundo vais atopando con diferentes animais que van tendo estos problemas e hasta ao final conseguir facer como unha troupe bastante numerosa e chega un momento no que, como son tantos, non saben moi ben como se van a manter. Todas as funcións serán ás 7:30 da tarde e con entrada de balde.